800 kilos de mexillóns e 1.200 racións de empanada foron distribuídas ao longo da mañá entre os centos de persoas que se achegaron ata a praia fluvial a celebrar a festa de San Bieito. Bueno, entre a que repite e non repite, pois máis de 1.000 personas, posiblemente bastante máis de 1.000. Máis este ano. Cada vez hai máis, cada ano hai máis. Os pontevedreses viviron a xornada por todo o alto, achegándose á praia por todas as vías. Hai quen incluso rememorou os tempos en que os romeiros arribaban en barco. Vimos polo río todos os anos. Pero antes pasábamos na barca, viña con meus pais aí, traíamos a merenda, que antes non poñíamos bares ni nada aí, botábamos aí así hasta o sol, a sombra, viñamos da misa, era unha maravilla. Unha xornada festiva que este ano estivo acompañada polo bo tempo, que invitaba a desfrutar do entorno natural do Lérez. Sí, pues es que siempre se llena, o sea, muy bien, siempre. Sí, nos gusta mucho. Ya fui a misa y ahora estoy aquí a comerme un poquito. Recei, din a promesa, e agora a tarde, a mediodía, vim para aquí para comer os mexilóns. E que tal estaban? Buenísimos. Pero están riquísimos, e agora vou botar un trago. Moi ben, bote. Estades vendo que hai moitísima xente, tanto aquí como na festa religiosa de arriba, hai misa cada media hora, o sea que hai demanda. E eu, vexo moita xente disfrutando, é unha romería urbana, nun espacio absolutamente espectacular, que cada día está máis coidado, con playa. Non vexo moita xente bañándose, porque inde cedo, pero eu, cando aprete un pouco o calor, seguro que é unha maravilla bañarse aí e disfrutar en familia, non? A romaría estivo amenizada por grupos de música tradicional como os Alegres, as pandeireteiras de Verbucido, Soldra ou os gaiteiros das Rías Baixas.